Paso a Antonio Vidal da empresa Nextile, que nos vai a falar dos exemplos do uso de R na empresa. Entonces temos un vídeo que nos mandou previamente, porque como non pode estar acompañándonos hoxe aquí, e despois pois se conectará para o faladoiro por se queredes facer algunha pregunta. Boas tardes, son Antonio Vidal, Senior Data Scientist en Nextile, na actualidade. A miña charla para a xornada de R de hoxe é exemplos de uso de R na empresa, que está baseada na miña experiencia usando R ao longo dos anos en diferentes empresas, en diferentes sectores, e sempre para o procesado de datos. Eu son enxeñeiro de telecomunicacións de formación pola Universidade de Vigo, Executive MBA polo IESIDE, antes cando era a Escola de Negocios de Caixa Nova. Respecto a miña traxectoria profesional, pois eu comecei en Orange, no operador, e despois fui desarrollando a miña experiencia, eu teño experiencia en diferentes sectores, comenzando por Optare, que é unha empresa, unha consultora especializada en telco, e foi onde empecé a usar R como linguaxe de análise de datos ao longo de todos estes anos. Tamén fomos usando en diferentes sectores, e despois nos últimos anos en Finsa e Ceansa pois tamén apliquei a aplicacións industriais, de laboratorio, comerciais, ademais de todos os anteriores que xa fixera deles. E por último, en Nextile, onde estou agora, temos un produto, unha plataforma digital para a xestión de stocks no retail, e aquí principalmente traballamos na predicción de demanda e na optimización dos stocks entre as diferentes almacéns e tendas das cadenas de distribución. Respecto ao uso de R, eu comecei sobre o ano 2010-2011 a usar R para todas as actividades que facía de análise de datos, e aprendí de forma autodidacta con libros como eses, por exemplo, que puxen aí, que son dos primeiros libros que teño relacionados con R, e dende ese momento, no ano 2010, na versión 2.11, que foi a primeira que usei, a linguaxe, o que veño observando é que a linguaxe era unha linguaxe moi orientada a análisis estadístico e con unhas pouquiñas librerías para facer outras cousas, ata o momento actual, onde R é unha linguaxe moi completa, onde hai moitísimos paquetes que permiten facer as cousas dunha forma moi fácil e, ademais, facer moitos outros tratamentos de datos que antes non se podían facer e que a min gustame moito como a linguaxe de programación, e por eso uso casi día a día. No que vos quero comentar antes da charla, pois está basada en diferentes exemplos de uso de R na empresa, sempre para ese procesado de datos. Ese procesado de datos que sigue ese proceso que é tan común de extracción e importación de datos, esa preparación e limpeza de datos, para despois transformalo de forma que se pode usar tanto para visualización como para modelado, e por último a comunicación deses resultados sempre dentro do ámbito da empresa. E esas son as diferentes partes nas que divido a presentación, pois como se pode recoller datos, ou con que paquetes e que actividades fixen de recollida de datos, de tratamento, de análise, con diferentes exemplos, e por último de comunicación, sempre dende unha perspectiva de empresa, de automatización de todas estas accións dentro da empresa para satisfacer esas necesidades de empresa. En canto a captura e recollida de datos, pois levo traballado bastante con bases de datos máis tradicionais, como podría ser MySQL ou Postgres ou Oracle ou MySQL Server, a través de todos esos paquetes que son bastante estándar e coñecidos, e aquí a verdade é que nunca tive ningún problema para a extracción masiva de datos de calquera desta base de datos, o procesado e demais. Tamén usei R con outras bases de datos que non son tan tradicionais, como podría ser
InfluxDB, que é unha base de datos especializada en series temporais. Por último, tamén con bases de datos máis masivas e máis pensadas como Data Warehouse en cloud, como BigQuery, e incluso con outras aplicacións que tamén teñen un conxunto importante de datos que é necesario recoller e compartir e traballar con eles dentro da empresa, como podría ser Salesforce. Aquí, por exemplo, fixen un proxecto de integración de datos de Salesforce e SAP, donde é necesario estar cruzando os datos entre os dos sistemas, sincronizándoos, asegurando a coincidencia entre os datos dos dous sistemas. Tamén, cando os datos non están tan estructurados, pois fixen captura de datos, bastantes veces captura de datos de web con scrapping, a través de estas librerías de Revest cando os datos están ou as páxinas son estáticas, e Selenium Splash cando son páxinas dinámicas e hai que navegar por eles. Tamén con Selenium fixen varios proxectos nos que o que se facía era a navegación automática para recoller os datos en diferentes ficheiros, pero que era necesario configurar ou facer búsquedas na web de todas formas de unha forma repetitiva, entonces pois podíase automatizar esas accións a través de Selenium. Outra fonte de datos tamén bastante habitual son as APIs, nas que o paquete HTTR permite recoller os datos sen problema ningún, o JSONLite para transformalos, e por último a extracción de datos de PDFs. En canto ao tratamento, pois que sería a seguinte etapa, es dicir, como preparar eses datos para poder usalos despois, pois, bueno, unha vez que xa tes os datos recollidos e os tes en CSV ou en outro formato, pois, ou incluso en Excel que te poden dar os usuarios, ou en JSON, pois hai todos estes paquetes, ReadXL ou OpenXLSX, para recollelos, Datatable cando os datos son moi grandes e necesitas velocidade de recollida. Para a limpeza e estandarización eu uso todo o que ten que ver co Tidyverse, todas as librerías do Tidyverse, Tidyselect, Lubridate para as fechas, ou tamén Forcats ou StringR para o procesado de textos. E por último, para esa primeira exploración automática, ou máis automática, pois estaría SkinR, ou HMIS, Codesk, ademais das librerías pois ggplot ou Plotly ou dgraphs, cando os gráficos que se queren facer teñen que ser interactivos. Como exemplos de análisis de datos ou de como representar, desa exploración de datos, pois por exemplo, aquí que facíamos uns clústeres do uso dos clientes de uso das tarifas en operadores, e despois representábamos como os clientes, a cantidad de clientes que pertencían a cada un deses clústeres coa tarifa que tiñen asociada, ou tamén a transición ao longo do tempo dos clientes entre as diferentes tarifas que tiña o operador. Outro exemplo de exploración de datos sería o das precio das instancias spot de Amazon. As instancias spot son as máquinas virtuais de Amazon que se poden comprar mediante subasta, que son bastante máis baratas que as máquinas que o precio normal. E aquí analizamos pois a relación das características das instancias con respecto ao precio, a evolución, a súa evolución temporal ou a cantidade de subastas que había en cada unha das configuracións das máquinas. En outro proxecto traballei cos marcaxes das tarxetas nunha fábrica e o que tiñamos ou buscábamos era buscar inconsistencias. Por exemplo, cando había inconsistencias no marcaxe entre unha porta e na seguinte, a relación entre as portas que se seguían, a súa distribución temporal, ou incluso cando mirando unha única tarxeta, pois como no tempo facía as marcaxes e, por lo tanto, ou se había recorridos extraños ou portas extrañas que se usaban para buscar eses análisis. Na seguinte etapa que vos quero comentar, pois é a parte de análise de datos, máis dun xeito de analítica avanzada. E aquí, para a creación de modelos, pois depende do tipo de modelos que se queran crear, pois así usei diferentes frameworks ou diferentes paquetes. No momento inicial usei bastante Caret, que era unha forma de poder acceder a un proceso, unha forma de facer un
un procesado organizado dos datos e probar diferentes modelos sobre os mesmos datos e co mesmo código prácticamente. E despois fun evolucionando a través de MLR e na actualidade utilizo os tidy models para facer o análisis de datos. Tamén H2O cando teño bastantes datos ou quero probar cousas diferentes pola súa boa implementación da librería de R, a súa velocidade e a súa capacidade de análise. Con respecto ao uso de texto, teño como referencia o tidytest, o test2vec, o topic models para series temporais forecast e prophet, ou para deep learning Keras e TensorFlow, por exemplo. En canto aos exemplos, pois, por exemplo, fixen un proxecto de análise de precio das vivendas dunha determinada zona, donde primeiro se scrapeaban os datos destas vivendas tanto de diferentes portales que ofrecían as vivendas en venta como os datos catastrais destas vivendas. Despois facíamos diferentes representacións e análisis destas vivendas e por último facíamos un predictor de precio das vivendas en función de diferentes características e ver como evolucionaba ese precio pois en función desas características. Outro proxecto relacionado con analítica sería a análise, a estimación de volumen de mercado para unha determinada componente alimentario, neste caso usando os datos de Contrade de momento de mercancías mundiais, facendo un filtrado polo precio desas mercancías, xuntando con outro tipo de datos que tamén están disponibles de características dos diferentes países e desta forma creando modelos para identificar pois cal é o mercado, o posible mercado disponible para este produto nos determinados países. Outro proxecto no que traballei foi a análise dos textos das ordes de traballo, das incidencias que xeraban os usuarios e ordes de traballo que se xeraban dunha gran empresa, na que realmente o que buscábamos era agrupar estas ordes de traballo en diferentes tipos para que fose máis fácil categorizalas e identificar os grupos de destino para cada unha das ordes. Un clásico que me toca facer sempre, o que me toca facer sempre en todas as empresas son as series temporais e aquí pues teño desenrolado un sistema de ensemble de moitos métodos máis tradicionais de series temporais para conseguir mellorar os resultados. Tamén fixen algún proxecto de predicción de características de series industriais, sobre todo coa limitación neste caso de que se tiñan que desplegar en tempo real. Por lo tanto, facíase unha predicción e a través dunha API presentábase ou proporcionábase acceso aos resultados deste algoritmo para obter esa predicción e poder comparala cos resultados que tiñamos das medidas de fábrica e para poder configurar as máquinas con esos resultados. Tamén analizamos a paleta de colores de diferentes deseños para obter esas paletas estandarizadas, comparalas entre sí e con outros deseños de competidores. Despois hai unha aplicación que vos enseño que fixemos para esa comparación. Este proxecto, por exemplo, tamén é de a predicción de características de sustancias químicas baseándose nos seus espectros de infrarroxos, espectros FTIR. Tómanse diferentes mostras de espectros FTIR e mediante un modelado conseguimos xerar unha predicción das características químicas destes produtos. Por último, o último paso para as empresas sería pois como xerar unha comunicación adecuada do traballo que se fixo cos datos integrando dentro das capacidades da empresa e dentro da empresa. E isto pode ir dende a creación simplemente de informes automatizados que se poden ou follas de Excel que están preformateadas segundo o que necesitan os usuarios internos da empresa ou como queren usar eses datos, tamén a integración deses datos en Google Spreadsheets, que sería un pouco como de Excel. Todo isto pode ser distribuído a través de correo electrónico de forma automática para que teñan, por exemplo, un informe diario automatizado con unha serie de métricas. E tamén
creación de aplicacións en Shiny para facilitar o análise tanto deses datos como a interacción cos modelos. Tamén, posiblemente, en algúns casos, que a xente puidera cargar datos novos e ver os resultados dos modelos. En canto a paquetes, pois, bueno, todos estes paquetes permiten traballar con todas estas diferentes aplicacións e conseguir esos resultados. Como exemplos de aplicacións en Shiny, pois, por exemplo, esta aplicación na que se podía seleccionar un umbral de clasificación en función de eso, mirábanse as métricas que se obtiñan con respecto a esa clasificación e tiñas un número determinado de usuarios os que lle podías facer a campaña que estabas analizando. Outra aplicación tamén sería pois, o uso de Shiny para crear unha aplicación de Location Intelligence, donde sobre un mapa primeiro representábanse unha serie de industrias, unha serie de empresas dunhas determinadas características. A continuación se representaba a posible demanda potencial e valor adquisitivo dos clientes que se identificaran nese mismo mapa, nesa mesma zona. E por último, permitíase simular a localización dos negocios sobre ese mismo mapa e facíase un análisis tanto da competencia como da dos posibles clientes obxectivos para esos negocios. Outra aplicación en Shiny sería pois, este explorador das paletas de cores que comentábamos antes, onde se podía analizar ou ver a paleta de cor dun determinado deseño e como se relacionaba con outros proveedores. Respecto ao análise de FTIR que vos comentaba antes, pois tamén desarrolla unha aplicación en Shiny que permite cargar un ficheiro en Excel cos datos dos análisis de FTIR e a aplicación chama ao modelo e fai esa predición das diferentes características en función de cada un dos análisis FTIR que se fixera. E todos estes proxectos sempre teñen que ver ou sempre teñen que ter en conta pois, que nas empresas o que interesa é automatizar estes resultados, automatizar todas estas tarefas asegurando tamén a súa reproducibilidade. E por que automatizalas? Pois porque supónse que estás facendo un análise para que se execute varias veces. Entonces, esa capacidade de automatización é a que permite pois, aforrar traballo e obter os resultados que buscas. E tamén é moi importante pois que esos resultados, esa comunicación de resultados, esos modelos se poden poñer en producción. Un pouco que ver con esa parte de automatización que vos comentaba. E como automatizamos? Pois como automatizei ao longo do tempo? Pois cando fixen un script que pode ter diferentes entradas, pois darlle parámetros para que se poda chamar con diferentes parámetros e facer diferentes accións que estén relacionadas, tamén programar estes scripts pois diariamente, mensualmente, semanalmente para producir eses informes que se necesitaban ou para recalcular os modelos que facían falta para o proceso. O uso destes scripts destes modelos pode ser ben coa execución dun script ou ben coa creación dunha API para poder usar estes modelos, por exemplo, con Plumber. Estas APIs podense usar en tempo real. Sería a forma de uso en tempo real. Tamén para asegurar a reproducibilidade e para asegurar a distribución, crear os scripts usando versións definidas dos paquetes para que, no caso de trasladados a outras máquinas, asegurar que funcionan. E, no último caso, crear un Docker que asegura a persistencia no tempo e a facilidade de despliegue destes scripts. En canto a recomendacións para o desenrolo de R, pois que ademais de que estés traballando con datos e os datos teñen que ser moi importantes, son as cosas máis importantes que hai que ter en conta, a outra é que ao final estás desenrolando software e, polo tanto, hai que seguir metodoloxías como as que se fan en outras linguaxes de programación para o desenrolo de software.
E aquí o que para min é moi útil é ter unha estructura fixa de proxecto que xa, bueno, que máis ou menos xa teño definida sempre, dividir o proxecto en pequenos pasos secuenciais, para cada un deles definir as entradas e saídas, a súa funcionalidade, documentalos e organizalos despois mediante un fluxo de traballo para que se executen pois, o secuencialmente ou en paralelo, pero que definan a solución global do proxecto plantexado. Usar sempre unha guía de estilo de referencia para facilitar a comprensión da linguaxe e escribir os scripts de R. Eu, en principio, uso a de Tidyverse. Usar un sistema de control de versións para asegurar a trazabilidade temporal dos scripts ao longo do tempo e tamén documentar o código, tanto para compartilo como para un mesmo, se no futuro tens que volver a tocar ese código, refactorizalo, cambiar a funcionalidade. E por último, un pouco por pues as liñas de desenrolo nas empresas ou como o que é máis importante para as empresas. E aquí os miñas recomendacións sempre son pois que é importante entender ben os problemas para dar solución a eses problemas, pero aplicando a regla de Pareto, é dicir que empezando ou intentando buscar proporcionar un 80% da solución o máis rápido posible e iterar sobre ela. É máis importante dar unha solución ou empezar a dar unha solución que non obter a mellor solución posible para ese problema. A capacidade de productización e a reproducibilidade e a explicabilidade dos resultados son todos factores clave, cousas que nas empresas é moi necesario ter en conta e ter como unha base do desenrolo. Tamén iterar o máis rápido posible entre as diferentes versións que se fagan dos resultados. Eso está todo resumido na dereita, é dicir, pensar en grande para buscar a mellor solución, pero ir paso a paso para que se tes algún problema, pois que só tiñas que corrixir o problema nese paso e ir entendendo canto antes o problema que tes que solucionar. Bueno, pues hasta aquí a miña charla. Quería agradecer a organización e sobre todo a María José a oportunidade de dar esta charla e a invitación para dar esta charla. Moitas gracias. Pois moitas gracias, Antonio, pola tua presentación. Rafa, pos aquí o faladoiro para conectarnos un segundo con Antonio. Vale. Alguén da sala ten algunha pregunta para Antonio? Hola, Antonio. Hola, que tal? Benvida, ainda que seña así de forma remota. A verdade é que a túa charla é impresionante, a verdade, o teu recorrido é, bueno, non sei, tocas un montón de paus que cada unha das túas diapositivas creo que daba para unha mini charla, o sea que, bueno, non sei o resto da audiencia, pero isto vas alucinada, a verdade. E, bueno, os últimos consellos que das na última traspa son moi acertados e creo que todos os debemos de recoller. Entonces, non sei se alguén quere decir algo ou... Non sei se ti queres comentar algunha cousa máis ou, se non, pois te agradecemos de novo a tua disposición e a tua amabilidade. Non, a ver, eu o que sí quería comentar que sempre parece, o sea, eu alguna vez, o sea, case me dices, bueno, case todos os anos quero dar unha charla ou quero compartir cousas e a verdade é que, non sei, vendo outras cousas que son, bueno, pues, as cousas máis habituais que se presentan sempre dá como un pouco de vergonza porque eu busco cousas aplicadas, entonces a verdade é que son diferentes, pero sí que solo recalcar que R ahora mesmo pode usar para calquer cousa. É dicir, tanto non só para investigación ou para facer análisis estadísticos, senón que é disponible para facer calquer tipo de aplicación. E hai moitas máis cousas que se ven por aí por internet, moitísimo máis profesionais ainda que o que fago eu. Bueno, o teu está a un nivel moi top, a verdade que sí. Bueno, pois agradecemos de novo a Antonio que al menos este momentiño con nós.